A muller, como transmisora da vida, xogou un papel central na transmisión de valores sociais e culturais. Nos fogares, ao redor da lareira, as aboas e as nais eran as principais transmisoras ensinando as xeracións máis novas a cantar, a bailar, a tecer, a socializar a través da cultura. Este espazo, xunto ao lume, non só proporcionaba calor físico, senón tamén o calor da transmisión de coñecementos que conectaba coas nosas raíces identitarias. Outro aspecto importante da expresión mulleres raíz manifestábase a través dos oficios e labores que desempeñaban. Estas mulleres non só transmitían coñecementos a través dos seus traballos, senón que tamén destacaban na realización artística e profesional, onde a música tiña un papel crucial como forma de expresión. Déixame coller a herba, déixame botar no feixe, déixame deixalo mundo antes que o mundo me deixe.